Bueno, seguimos aquí no Land Rober. Hoxe é un día moi especial porque temos unha primicia mundial. E aparte temos que presumir desto que vai pasar a continuación e do que vai pasar todo o ano e do que leva pasando moitos anos. Este é un exemplo, é un dos exemplos máis visibles, pero é un exemplo de outros moitos que hai. Hai nada, hai unha semana pasada, unha das principais orquestas de Galicia, a Orquesta Panorama, poñía en redes sociais este cartel. Todo vendido para o ano 2026. Todo. Todo, sold out. Aí o pon abaixo, non temos fechas disponibles. Non teñen ningunha fecha disponible para o ano 2026. Aí vedes unha parte da Panorama, unha parte, aí a temos. Pero, a ver, é unha maravilla ter unha orquesta deste nivel e outras que hai, pero hoxe estamos facendo aquí a presentación oficial da nova temporada que vai arrancar esta fin de semana dunha das orquestas máis grandes xa non só de Galicia, sino de España e seguramente de Europa. Hoxe veñen a pintar a mona a Land Rober a Orquestra Panorama! Que tal? Benvidas. Como estás? Benvidas. Sentádevos e despois damos yo. Déronvos un sitio ou non? Asignáronvos un sitio? No. Ah, no, dixéronvos que forades sí, aí. no. O tuntún. Vale, vale. Eito, eito. A ver, vamos por partes. Que facemos primeiro as presentacións ou damos yo o camión ao que o ganou? Eu creo que lle podemos dar o camión, non? Ganou o camión porque dixo que a última actuación da Panorama en pesetas foran 900.000 pesetas. Exactamente. Discoteca, sala de fiestas, Ramallosa 2000, 31 de diciembre Exacto. de 2001. Fin de ano, a última vez que cobramos en peseta na Ramallosa. Porque cando era de Brao, canto cobraba? Ai, desto De Brao, hai 25. Canto cobraba Brao? 2 millóns e medio pesetas eran. Pesetas de verán. O fin de ano é unha data cara, Sí. eh. Pasa que xa pasaron Ah, moitos anos. vale. Andarei aí por un millón ou así, andaría así. Sí. Dámoslle aquí, que están aquí, Ah, mira, ven por aí, estaban aquí, aí. Ai, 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 amigo. Pero firmache, mira. Ai, ai. Mira, firmou aquí, eh. Aí. Aí está firmado por Lito o tráiler da Panorama. Bueno, preséntanos aínda que xa conocemos. Xa conocedes, non? Hai xente que xa conocemos. Sí, son coñecidos xa, eh? Sí. Bueno, Mario, que non, Mario e Diego non sei canto levades vos. Eu levo 5 anos. Tú levas 5? 5. Ostra. E 11. E que va? Tú xa levas 11 anos? Xa levas 11 anos. 11 años. Pero entonces tú cantos levas? Eu debo levar por o menos 31. Di a verdad. No, en serio. 31. No, levo máis, no. 30, Como máis de 31, hombre? 32, 32, 32. E vos sodes novas? No. No, yo no. Ela No, non, tú xa ela estuve, tú xa estuveche. Sí. Pero ela sí. Tú sí. Yo sí soy la nueva. Vale. Exclusiva tamén, eh? Entonces temos a Mario Diego, María. Marián Yaiza. e Yaiza. Vale, Yaiza é o fichaxe. Eu fichaxe Estrela. Estrela deste ano. A onde fuche roubar? A onde fuche? Fun a Lexos porque aquí xa me miraban mal cando iba a roubar a outra orquesta. Pero onde estabas, Yaiza? Onde estabas? Yo vivo en Salamanca. Ah, pero Y tú eres estaba- canaria, ou qué? No. No, el nombre solo. O nombre é canario, sí, moi canario, además, Yaiza. Pero yo soy salmantina. Tú eres de Salamanca. Sí. Pero estabas noutra orquesta? Sí. En que orquesta? Bueno, era una macrodiscoteca. Que é iso? Macrodiscoteca, sin músicos, non sabes? Bum, bum, bum. O sea, como unha discoteca móvil, pero a lo bestia. A lo loco, a lo loco. Vale. Arrancamos este venres. Arrancamos este venres. Bueno, arrancamos, eu non arranco nada, pero. Arrancamos, o sea, imagínate como estamos, estamos sin dormir. A ver, contádeme como é a cousa. Bueno, pois O venres como é? O venres en Grado, en Asturias. En Asturias. Vale. Esa é a primeira da xira. A primeira da xira. E pois a primeira en Galicia no sábado xa. Este sábado é a primeira en Galicia. Sí, sí. Donde é? Pois en Valga, no parque, no aparcamento da Sala Chantecler de Valga. Este sábado. En Pontecesures. Eso é Pontecesures ou Pontecesures, sí. Pontecesures. Está ao lado de Valga, pero é Pontecesures. Vale, entón, este venres en Asturias e o sábado en Galicia é a primeira vez que vas a facer o show. A primeira vez. Como ten que estar de pesado este señor, eh? Bueno. Como van os ensaios? Intensos pero fructíferos, como se suele dicir. E pódese contar algo? Algo. Home, a ver, o nombre Dicir, da xira, non? A xira como se chama? Time Tour. Chegou a hora. Chegou a hora de que se retire Lito. Chegou a súa hora. Time Tour. Sí. Vale. Pero E, pois, como novedade máis importante que levamos realización. Nas Cámaras, pantallas. sí, nas pantallas dos lados. Ahora, donde quepa todo, vamos a 63 metros. Temos pantallas nos trailers Pero está moi ao ben lado. pensado, porque eu teño ido algunha vez ver e a vos casi non se vos ve, cando hai moita xente. No. Exactamente. Entón vemos polas pantallas. Exactamente, que non nos estábamos dando cuenta, pero xa con tanta xente do que é da mesa de control para atrás, pois solo se me coñecía a min por a calva. Do Canto resto foi o día que máis personas houbo nunha actuación da Panorama? Pois eu creo que o ano pasado tivemos festas en Madrid de máis de 20.000 personas, tranquilamente. Sí, tuvemos Salamanca. de Salamanca. 30.000 en Salamanca. En Salamanca. O récord o ano pasado foi en Salamanca, canto hubo? 30.000. 40, non foron 32.000. 40. Cuidado, Yaiza, cuidado con esto. Salamanca. Vale, eu teño moitas dudas. A ver, fanse dous pases normalmente. Vas facer dous pases? No, facemos dous pases en Galicia cando a comisión manda e tal. Fora de Galicia e de Asturias facemos sempre un paso único de 3 horas. Como 3 horas? 3 horas seguidas? 3 horas seguidas. E mallando, eh? Mejor, eh? Como mellor? Mejor. 3 horas seguidas? Sí. Porque si non é, se son dous pases, como é? 2 horas e 1 hora. O primer pase 2 horas, E o que a segundo comisión dunha hora. dice que é ás 10, empezades ás 12. Claro, porque Con suerte. Hai algo de eso ou non? Pero o tempo témolo que facer igual. A ver, normalmente en Galicia a que hora empezades? Normalmente, normalmente. 1 da mañá. Mínimo, Entre eh? 12 e 1. Tú estes datos déronchos ya, Iza, que se empezaba a la una, esto. Que se acaba, a que hora se acaba? Lo está descubriendo ahora. Acabamos, A que hora se de acaba? verán acabamos ás 5 da mañán. E días de 7 da mañá. O sea, o normal é empezar á 1. Sí, 12:30, sí, 1. Cando estamos acompañados por outra orquesta, Ostra, pois, pero si o primer pase é á 1, son 2 horas, acaba ás 3, entra a outra orquesta, fai de 3 a 4, a 4:30, vos entrades ás 5 e facedes de 5 a 6. 6:15. A media das festas de horario de 11 a 5. Tocan de 11 a 1 a outra orquesta, por exemplo, nós de 1 a 3, eles de 3 a 4, nós de 4 a 5. No, a ver, explícame outra vez. Empeza normalmente a outra orquesta ás 11. Ás 11, Sí, e fai de 11 a 1. Exactamente. E por vos facedes de 1 a 3. A 3. E despois de 3 a 5 a outra. No, de 3 a 4. 3 a 4. E vos de 4 a media. E vos preferides facer un pase mellor? Sí, claro, sí. Moito Eu mellor, sí, eu sen sí. dúbida. Sí. Porque a xente espera ao segundo pase. Sí, claro. Esperan. Sí. Bueno, depende da festa. Depende da Esperan, festa, pero o depende que pasa é que Mentras esperan, Esperan daquela eles esperan. Sí. Visto que están alí todos mangantes de Sí, están sí, mangantes por aí, están por aí. As estrellas Mira, de verdad, mira, mira, eh. Xa lle mira, demos un aplauso, mira pero que vamos a che dar outro de de verdad aí. Aquel, aquel. Canta xente hai en total? Canta xente hai no escenario e canta xente hai aparte do escenario? Somos 23. 23 no escenario. 23. Cantantes? Eh? Cantantes? Cantantes cantos, sete Tú vas cantar cantantes. este ano ou non? Eh? Este ano cantas? Canto, sí, Como sí, non sí, cantaches os canto. últimos anos? Últimos anos, eh? Pero cantei, eu canto todo. Sí, canta, canta. En total no escenario 22. 23. 23. En total no escenario. 22 máis eu. Sí, no escenario. E en total de todo xente? En total, pois somos nesta xira somos unhas 42 persoas. 42 personas. Guau. Trailers? Seis. Imagínate coa subida do gasoil, Dios mío. Ai, mi má. Mima. Pero non entendo seis trailers. Hai A ver, moito material, pero explícame como van os trailers. A ver, po escenario, un. O escenario xa un. O escenario só é un Con un tráiler. pouco de estrutura. Vale. Un tráiler por escenario, vale. Sí. E os outros cinco? Pois con material, material dos músicos, Camerino. pantallas, Camerinos. robótica. O sea, cousas de iluminación. Moitas, hai moitas pantallas, hai. Pero no escenario só hai un tráiler. Eu pensei que había varios trailers no escenario. No, é un solo. É un, pero abre moito. Pasa que aí no escenario xa non colle ningunha carga, porque é como, sabes, é como o Playmobil. Sí, pero cando vades a unha festa, vale, queda ese tráiler aí no campo da festa. E os outros cinco trailers pa onde van? Algún queda arrimado. Arrimado a este O camerino queda colocado atrás Sí. pa cambiarse, un é o camerino e os outros catro poden quedar colocados como. Pero hai sitios que xa non colle. No. Intentan por facer que colla, pero E agora teñen que quedar, catro teñen que quedar na festa. Porque un é o escenario, atrás vai un que é o camerino e dous ao lado que son as pantallas de realización. Uf. Este ano hai que cobrarlles un pouco máis logo. Hai que cobrarlle un pouco máis. Estamos pensando en subir o precio. Sí. Nós cando fixemos o concurso do precio da Panorama íbamos poñer o 15 de agosto, pero 15 de agosto. O 15 de agosto é imposible, porque eso cóllese dun ano para outro. Normalmente está varios anos, sí, hai. Sabedes onde estades o 15 de agosto este ano? Sí. Donde? En Betanzos, Betanzos. Que dices? Sí. Porque repetides ou que? Normalmente esas datas así importantes repetimos sempre o mismo sitio. Está preparada Eva Iglesias para presentar estes mangantes? Un aplauso grande para Eva Iglesias. Evita, que tal? Como estades? Que tal? Estás flipando, escoitache as cifras estas. Que cifras? Oh, hai máis trailers que músicos. Xa, Roberto, pero xa, eso xa o sabíamos todos. Por certo, falando de música, sempre hai o rollo, non sei se aínda existe eso, de xente que cas grandes orquestas, non só ca Panorama, cas grandes orquestas como dice, no, é que é todo playback, é que canta non canta É todo playback. É todo grabado, é todo en playback. Aínda se sigue dicindo eso. A ver, eso dino sempre, igual que, mira, a nós Non só de vos, é de outras orquestas Sí. grandes. E no, además nos dicíamos que a nós hasta dicían que non sabíamos terminar unha canción porque facíamos moitos mixes. Hai Ah, anos. porque nunca facedes as cancións enteiras. Claro, decía, non saben terminar a canción. Ti sabes cantas cancións temos no repertorio diferentes ao contar todos os mixes e tal? 165. Non flipes, non flipes. Así como contei Na nosotros. xira. Na xira. 165. E vos tedes que acordarvos de cent... No. Sí. Home, das que canto, Cada pero unha o a suya. guitarra, Cantas cancións, por exemplo, ya, tú cantas cancións cantas en total? Que número de cancións? Unas 20, 20 y algo, pero no enteras. Como Vale. Cachos, cachos. Cachitos. Claro. Vale, e tú por aí tamén, 20, 20 Sí, e pico. por aí, sí. Pero é curioso que nos culpan de sempre van á voz, non? á voz, é en playback. Se fora en playback, eu cantaría os mellores temas, cantaría os eu. É Non te verdad. parece? Tes toda a razón. Tes toda a razón. Non te parece? O de Cibrán cantaría eu. Eu bailaría para min. E non podíamos... Bueno, esta xente eu escoiteina cantar moitas veces tamén, esta xente canta moitísimo. E non podíamos cantar algo así, ahora que estamos en directo aquí, así como a capela, para darlle na cabeza á xente esa Home, que claro, dice, pois gustaría. Temos un micro por aí, traeme un micro. Ti no, eh? Eu no, eh? Trae un micro. Ti no. No, porque tú xa sabes a xente que cantas ben. Sí. Exactamente, por favor. Déixame. Quen quere probar? Quen quere? Venga. Venga. Sin miedo. María, proba, María. Sin miedo al éxito. Pero así, non E que é eso? Que es música? Eu que sei, aunque sea Una un pandeiro, guitarrilla, un no, algo. acordeón. Están os músicos aí, yo que que queres? sé. Eh? Que queres? A ver, Están os músicos aí. Por exemplo, veña, o do acordeón. O acordeón. É o da Guitarra. guitarra, veña. Ole. Pero que vai cantar? Eh. Que vai cantar? Ole, María, ole. cantas ti mismo xa. Venga. Que cantas? Voy a cantar La Perla. Ah, de Rosalía? Oh, esa vai no repertorio, no? Es un himno eso. Como se chama o repertorio? O repertorio chámase playlist, como se chama? Chámase Nós dicimos lista. Sí. A lista. A lista. Pa, O repertorio. a lista do repertorio. Bueno, eso estaba claro que iba a ir no repertorio. Sei eu todo o repertorio deste ano. Dígocho ahora. Sin sabelo. A ver, Sí, no, oh. pero di, di. Bad Bunny. Bad Bunny vai. Bad Bunny, sí, Quen sí. fai de Bad Bunny? Escoita, A ver, faille, faille. dalle o micro, dalle o micro aí. Dalle o micro aí. Tú vas Fai un cacho aí a capela de Bad Toca Bunny. calentar, que esto es difícil, eh. Que se calentar, Cal, cal vades meter de Bad Yeah, ey. Va, perdón, espera. Cal vades cantar de Bad Bunny? Esta, por exemplo. Titi me preguntó si tengo mucha novia. Mucha novia. Hoy tengo a una, mañana a otra. Me la voy a llevar a todas pa' un VIP, un VIP. Ey, saluden a Titi, vamos a tirar un selfie. Seis cheese, ey, que sonrían las que ya le metí en un VIP. ¡Ole! Moi ben, moi ben. Bad Bunny. Yo quiero que me des un besito nada más. Quiero que me des un beso. La Villa. La Villa no. No. ¿Qué? No, porque me Cal queda, é la Villa? Que é la quédame Villa? alta. Que é la Villa? La Na, na, Villa. na, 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 La Villa. No me recetó. Su mini, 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 Ai, mi madre. Esta no. Quedounos esta atrás. Pero cantos temas van en total? Temos 165 temas diferentes ao contar E non tes la Villa? Pero la Morocha La sí. Villa. La A Morocha sí. Morocha sí. K-pop. Quen canta la Morocha? Tamén. Tú cantas la Morocha? Vale. Que As máis? K-pop. A nova de Romeo Santos? A bachata, non? Sí, a bachata. Ah, moi ben. E que me queda? Vamos descifrar todo. Estamos dicir todo. Vamos dicirlo todo, ya non va haber De sorpresas. Pili Pampín non lle metedes ningunha. De Pili Pampín metémola xa pa outubro. Ai, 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 Pa outubro. Vai sacar un tema ahora, eh? Vai sacar, Temazo, sí. É temazo, eh. Mira que deixamos a María aí para Ai, cantarnos María. algo. A Perla de Rosalía. E a Perla sí. está no repertorio. Espectacular. Sí, claro. Sabe. Esto é directo, eh? Aquí non hai Aquí non hai trampa nin cartón, nin tráiler. Bueno, e ao principio do programa igual. Tampouco, no, sí. Vaya aí a ver. ¡Ole! Muchas gracias. Sin tráiler, sin luces. Un aplauso para os músicos todos, por favor. Moitas gracias. Oye, qué bonito, eh? Qué bonito, qué bonito. Ole. E non pensastes en facer, porque claro, o espectáculo da Panorama é conocido por todo o mundo, espectáculo de luz, de sonido e todo, pero levar unha muller unha mesa como esta, rollo C Tangana, e poñervos aí nunha cousa, cuidado, eh? Ai, ai, me Hai moita encantaría, voz aquí eh. moi potente, moi chula, eh? Pero con Tamén, la ahora que tedes realización, Ah, aí, é verdad que cuidado, se pode, eh? eh? Eso É unha quedaría cousa espectacular, eh? Sí ou no? No, eles non lle vale eso. Eles estar sentados non saben, No, eh? non sabemos, somos moi activos. Son moi Pero hai activos. cantos bailarís e bailarinas hai? Temos seis oficiales. O sea, profesionales, o resto, pois, facemos o que podemos. Seis. É que eu conteino moitas veces, eu se o que máis me gustaría ser na vida, Sí. se volvera a nacer, Sí. conteino algunha vez, non? Sí. É bailarín. Bailarín. Sí, en serio, pero non bailarín de clásico, ballet, no, bailarín De verdad. Moderno. No, moderno, sí, de pa, Urbano, sabes de que urbano, de sabes que eu salía aí, Quieto, quieto, fa, pa, pa, Quieto, quieto, quieto. Temos aí dous que che poden dar unhas clases. E moi guapos, eh? Sí. No, pero sabes que pasa? Que eu moléstame a música pa bailar, sempre. A ver, vi aquí un par de veña, vi por aquí, por aquí. Perdón, perdón. Dani Héctor. Bravo! Un paso, un movimiento. Un movimiento. Un movimiento. Un movimiento, pero a mí gusta moito, por exemplo, cando Bruno Mars vai un rollo así de vacilar. ¿Y el de Michael no te mola? No, que eso no, algo más sencillo. Vale. Un movimiento, un movimiento. Ah, o break. Break dance. Aplauso para Moi ben, moi ben, moi ben, moi ben. Chavales, eh. Na miña época non había bailaríns. No, Metéronos ahora. Na túa orquesta non había bailaríns. Que iba a haber bailaríns? Non había nada. Estábase todo o rato. Había teclista. Oiche. Que tocaba o seu órgano. O sábado aí en Chantecler, eso é entrada libre. Como entrada libre? No parque. Hai que pagar, hai que entrar. Ah. É no parque, pero hai que pagar. Canto hai que pagar? Eu non sei, como será de ser, non, que non Podíamos sei. ir nós, non? Euros por aí estará. A dónde? A Chantecler, podíamos ir alí. Ai, vamos, o Hai sábado. como entrada conta. Aí é un pase seguido. Sí, As 3 horas seguidas. Sí. No parking da Chantecler? No parking da Chantecler. Organizou a sala de festa Chantecler, entonces Normal eles é o que que cobre, poñen, normal que normal que cobre, no? Porque eles pensan que ao mellor vos vádelles cobrar tamén. Exactamente. Entonces vanse cubrindo. Estámoslo pensando, eh. Oye, dicía antes de presentarvos, teño que felicitarvos porque eu cando vin, o sea, todo, tedes todo, xa non hai ningunha data pa este ano. No, naide pode contratar. Está todo guardo. Por primeira vez na historia de Panorama, antes de empezar a xira, xa desde o mes de febrero, tuvemos Guau. Sí. Si non reventan. Maravilla, eh? Quer dicir que sería rápido eso. Sí. Nunca pasara eso. No. Nunca pasara a esta No. altura. No, sempre quedaba hasta máis ou menos mediados de setembro, sí que podía estar casi todo, pero despois é que tuvemos que dicir xa. E pa as comisións de festas que nos esteñan vendo tal, é posible que se poda caer algunha data e que quede libre ou non, ou eso non vai pasar non? É raro. É Normalmente raro, non? eso pasa despois de Navidades, porque algunha comisión ten problemas económicos ou Xa. calquera cousa, pero Pero a ahora esta xa, altura a partir de ahora o que poda haber é choiva e ter que suspender así algunha, pero Pois mirad, ahora que vades moito fora de Galicia, non? O ano pasado estuvestes, non sei cantas actuacións houbo fora de Galicia, pero moitas, non? Por Sobre 80, 80, sí. Sí, 80 fora de Galicia. 80, 90. Normalmente facemos 150 e a mitad de fora de Galicia. E por exemplo, que sitios? Madrid, Fora de Valencia. Madrid, sí, Valencia, sí En Madrid estamos Albacete, moito. pola zona de bueno, ano pasado, Murcia. Murcia. Castilla y León también, lógicamente. Estuvemos en todas as comunidades. Hasta en Canarias. Bueno, quédanos solo as Baleares, as Illas Baleares. No resto estuvemos en todas. Que fantasía. Pois ahora que vades tanto por fora, iba a dicir que sempre fostes un orgullo pa nós, pa este país, e ahora máis que nunca sodes un orgullo por toda España adiante para Galicia, e felicito. Bueno, vamos... Cerramos con... Habrá que cerrar, non? Habrá que cerrar que temos que ensayar. Atención, vai cantar María, pero vai cantar tamén Lito, non? Bueno, sí, estorba a música, pero Veña. En riguroso directo, pasade por escenario, vades vos, non? Vades vos para aí. Ah, no, está ela. Arranca el. Que vai cantar? Unha de Dani Martín, Cero. Ai, que Cero. esa quédalle ben, porque De Dani é así Martín. nun tono baixo. Que está tamén dentro do repertorio. Sí. É o que despedimos o segundo pase. Clásico. Lito, que esto é en directo, eh? Por eso estou poñendo o monitor, si Claro. non E proba ben, que vaya todo ben e todo espectacular, eh? Espera, vente pa aquí, Eva. Sí, vémolo desde aquí perfectamente. No, vai a cantar con Marlene. A que Un aplauso para Marlene, por favor. Nós tivemos a fortuna de escoitar os nosos ensaios tamén, é unha auténtica delicia e sobre todo que pasa poucas veces, eh? Poder disfrutar da Panorama nun ambiente como este, máis recollido e donde, home, a música tamén ten valor evidentemente no espectáculo, no show, pero aquí é como que ao haber menos lucerío, digamos, Destaca máis. a canción, a música colle máis. Lito, non te retires nunca.